sabes la que día que de ti. No vídeo anterior, este, como podedes ver no título, este vídeo vai sobre a terceira parte do poemario Poesía Última de Amor e Enfermidade. Nada, é bastante breve comparado co vídeo anterior, pero quixeno facer así. Resultame imposible partir a segunda parte en dúas partes diferenciadas, porque me parece un conxunto de poemas bastante sólido, moi íntegro, un poemario en sí mesmo, vamos. Entón, nada, comezamos agora coa terceira parte que se chama Poemas da morte sobrevivida a forza de paixón e sabotaxes, de 1995. Temporalmente, en posterior ao a anterior parte, como imos vendo, xa que todos os poemas están datados. Os meus mortos, xa tantos, tan queridos e insistentes na memoria. Cita en alemán, así que vou ler si non se queredes, pero creo que está traducida. Ben, este fragmento de Thomas Bernhard, a traducción diría así: a morte baixou por fin á vida, matou a moitos mentre despertaban e púxose ao traballo cansa, impasible. Non a la transmigración en outra especie, non a la posvida, ni en el cielo ni en el infierno. No a la transmigración en otra especie, no a la posvida, ni en cielo ni en infierno, o a quien me absorba cualquier divinidad, me invite es al no ser, a lo seguro, rechaza otro existir, otra trasconsumida, mi ración de este guiso indigerible, otra vez no, una vez ya es demasiado, de Fonollosa. Transmigración. Esta enerxía xa non vai ter fin, non foi creado, nin foi destruída. Irá ocupando diferentes vidas, transformándose en emocións alleas, tatuadas noutros corpos paralelos, en simultáneas procesións sen pausa. Nun cálido universo, apaixonado, voume dosificando con usura, ata que chegue a hora de voltar, canso e feliz, ao punto de partida. Agosto do 95. He nacido dous veces, una de mi madre, outra de mí mismo. Que lucha, que oscuridad, que escribir, hasta haber podido, ya nacido, nacer otra vez y de mí mismo. He cortado el cordón de mi memoria del ombligo del pasado, de Jiménez. ¿Debín cortalo o debín cortar o fluxo do meu tempo ante o inaudible e arriscado berro que saía do meu sangue? Alerta e vixiante. Que a vida non me sorprenda xamais, desprevenido, calado e neutral, e que un segundo antes de renderme vaya tamén comigo a imaxe do que fun cando era outro. Fumes de Baracaldo, Renterías estao. Invernías nos corpos desde dentro e ferro húmido nos aceiros da ría de do Nervión Corrur, Alerta e vixiante. Que a vida non me sorprenda xamais, desprevenido, calado e neutral. E que un segundo antes de renderme, vaya tamén comigo a imaxe do que fun cando era outro. Fumes de Baracaldo, Renterías estao.
invernías nos corpos desde dentro e ferro húmido, nos aceiros da ría do Nervión corrur, cruzado nos trens do Deutsche Bahn, tocando carne de São Pauli. Rothberg, con fame de kebab, paseando libres á sombra do muro, coira, vodka e pogo. Demolición alternativa en revolta eficaz. O cheiro acedo de suor a sono ferroviario ás 5 da mañá. Con frías de 2 noites e 2 días en mono de metal. Pena moa carqueixo o vao en váteres de dor entre ferruxe. E mil niveis de medo estratos de arrepío sobre a miseria que nos cravou no tempo, un por un, caídos nunha guerra de arquitectos sobre a fatiga dos materiais. A loita continua e somos moitos menos e distintos, e o inferno son les outros. Tamén nos, tantas derrotas nos libros na alma e nas casoupas, feitas de fatalismo e humildade moral, como fodos vencidos, e vestixos visuais dunha procesión xorda de evidencias marxinais e feridos van conmigo sen esquecer que a vida esvara o contraódio polo gume da morte o seu coitelo do que día tras día todos nos esforzamos por salvar. Agosto do 95. Graduación. Unha bola de neve cae de a rolos, levando dentro sombra e pesadelos, dirixida cara ao punto máis baixo da súa inexistencia. Unha bola de vida co meu nome e o destino marcados, que se precipita cara ao silencio, trazado xa o camiño desde hai tempo. Dado por morto por segunda vez, mesmo inferno rexeitou admitirme, por non cargar comigo, denegando a miña solicitude. Outro fracaso máis que me fai seguir vivo ata que me corrixa e me libere. Agosto do 95. E se aínda hai máis vida de onde saíu esta, a que roubarlle palabras de amor e morte, voulle retorcer o pescozo ata que sinta noxo do que deixa atrás. Pero daquela xa tería penetrado non remuiño de silencio e de humidade, calando máis a miúdo cada vez. Declaración. Amarte, viva, amarte, case sempre, inda que sexas dura e leves entre medias piedade e odio intermitentemente. Estía que sempre educas e aceleras a doenza letal dos que non se resignan a ignorar como é en realidade. Somente es un traxecto cómodo e aldraxante cara a morte, un tránsito inútil e necesario. Pero a ignorancia salva os que non queren arriscarse a perderte tan axiña, a cambio de da renuncia a profanarte. E aqueles dentes que perdín precisaríaos agora para defender as conviccións nas que me reafirmo. Solidario e amable, se é posible, o lobo estepario no desterro, completarei o círculo insurxente coas balas do desexo. Agosto do 95. Cunha bala calibre 7.65 no peto máis pequeno do vaqueiro, sei que a miña vontade é decisiva para escoller o momento e o lugar, e apalpo a cos dedos a todas horas. Mala sorte. É por primeira vez desde que souben que aínda respiraba e seguía vivo, sei o que é sentir medo a non estalo. Interrompido na mellor escea, cando estaba soñando un soño dérmico de paixón e beleza, cunha serea distancia literaria e sabia. Só ela podía ser tan inoportuna, groseira, inculta e pouco delicada, chamándome despois de ter sobrevivido a confortable atracción do fracaso e saber dunha vez o que era a vida, amar e ser amado. Setembro do 95. A través do colchón. Virá calada, oculta e con nocturnidade, chegando desde abaixo a través do colchón,
entre as derivacións intuídas e temidas dunha vírica rebelión interna. A herdanza que conservo é tesouro, como se fose a miña propia sombra. Setembro do 95. Bueno, esto está en latín. Aquí sí que me atrevo. No creo que haya ningún romano entre nos. Así que... bueno, ahí vamos, ¿eh? Circumdederunt me funes mortis. Salmos 114. Absorta est mors in victoria. Ubi est mors victoria tua? Ubi est mors stimulus tus epistulo ad Corintios. Escoitasme ti, mors, dama negra, parca, adaga daña. O teu aguillón ben que o sentín, pero é a tua victoria? Escoitasme, fuck off. Sospeita. Debe ser que estou morto, e sería a causa de que agora me vexa desde arriba, a 4 ou 5 metros de distancia da miña propia vida. Vivo unha guerra fría e clandestina, á sombra dun amor que xa non me dexenera. Noutras insurreccións contra min mesmo, ou degradada negación do tempo, e non me permite que con el se me interne a obsesión ou a dor que provocara o fracaso que se foi infiltrando, fluindo de insalubres sumidoiros, transformando a miña sedada alma nunha fría fosa séptica sumisa e maina, pero alerta e activa, contagiosa e letal. Setembro do 95. Rirse da vida, da morte, e de todo o que foi creando o home na súa debilidade e a súa capacidade imprevisible de crueldade. E xa dixo Yeats, "He knows death to the bone, man has created death." Un soño alleo repetido. O certo é que teño a impresión ás veces que se me fai máis patente cada día de que pese ás evidencias en contra debín morrer daquela. Estou vivindo un soño repetido nas noites dos que me seguen querendo. Outono do 95. The time is out of joint. Oh, cursed spite, that I ever was born to set it right. Hamlet, de Shakespeare. O corredor de fondo perde o alento, fuxindo dunha vida inzada de renuncias, da súa liturxia obesa e oleosa, mediocre nos seus comunais fracasos, paguas de xelo, indignación contida. Non me deu chegado a tempo de exercer a súa rebelión, nin de levar a cabo a súa vinganza definitiva contra un mundo injusto, homicida e cruel, pola inutilidade da súa propia vida. Solitario, enfermo e fatigado, a morte anticipouse e chegou antes. Outono do 95. Shall I at last set my lands in order? London Bridge is falling down, falling down, falling down. These fragments I have shored against my ruins. The Wasteland, de Eliot. E finalmente, con sono atrasado, mal vivido pero feliz, seré o satisfeito, xa podo regresar ao meu cadáver. Podería non escollar como epitafio. Cuspídeme enriba cando pasedes por diante do lugar no que eu repouse, enviándome unha húmida mensaxe de vida e de furia necesaria. Outono do 95. E aquí rematamos co poemario Poesía Última de Amor e Enfermidad. Bueno, rematamos a lectura. Obviamente non se remata o poemario nunca.
Cuando volvamos a leerlo, no seremos diferentes, el poemario será diferente, todo será diferente. No sé. No. Segundos de silencio. Siento. No sé. Disculpadme, disculpad sobre todas las citas en inglés, en tal. Bueno, tenía el brazo empapelado porque me tatué un débil man. Mira qué fecha era. A ver, no me da cuánto, pero hay que enseñar así a bien un brazo empapelado. Ya no me pasó nada, no me preocupes. A mí ya salud mental está indo a mellor de todo eso. Así que nada. Bueno, o próximo será, como vos dixen, bueno, un análise, máis que nada, unha chega, unha recensión a Tamara Andrés, sobre todo a Bosque Vermello. E nada, falaremos un poquinho dela, da súa obra e máis dese poemario. Deixaremos a Lois por aquí. Deixaremolo guardadiño. Nesta cana, agardo que para sempre. Que sexa como esas típicas fotos de Fotolog ou de Twenty que permanecen na rede para sempre. Nada máis. Non sei, como sabedes, como ben sabedes, como levo dicindo desde o principio, non ten ningún tipo de ánimo de lucro. Obviamente, é unha canle moi moi pequena. Non sei. Este tipo de contido, non sei, aunque somos poucos, estamos aí resistindo, pois é moi agradecido. Alégrame infinito cando me escribides por privado ou cando tal. Non sei. Deixounos un montón de pontes, Lois. Non sei. Non quero que se esqueza nunca. Repetirei, non é. Non sei. Seguiremos adiante. En Defuntos fixemos un festival, bueno, un festival non, un encontro máis ben entre editoriais independentes na que participábamos nós con Malafera, bueno, un montón de amigas e de amigues, Fetiche, Leite Edicións, Saurobooks, non sei, pasáronse os colegas de Ardora. Nada, chamase Escrita Condenación. Referencia a Lois, pero que quedará así para sempre. Mientras os sigamos facendo e teñamos forzas. Pero, non sei, como vedes, non sei. Os punkis tamén lemos o poesía e non sei. É algo que casi se nos oculta, que non deixa de ser un nome máis nos libros de texto e non debería ser así. Non sei. Foi alguén que estivo aí, que non loitou con ninguén, que non fixo nada por facerse eterno. Simplemente quedou e iso creo que bueno, para min aínda o elaba máis. O de facer o seu propio camiño e non loitar no camiño dos demais, ou un camiño lóxico. Non sei, síntome un pouco identificado con iso, un pouco ca miña traxectoria vital, un pouco caótica. Pero bueno, fixe un poquinho de todo e que agora me permite estar con vos. E nada. Como sempre divago ao final dos vídeos, pero é que xa sabes, sobre todo os que me coñecedes dos directos de Twitch,
Gústame ahí desbardallar, contar. Nada, a estirarme aquí en un vídeo, ya ves. Pero bueno, hacémoslo en confianza, ¿vale? Como si estuviéramos en un salón do meu piso, tomando una cerveza e falando de poesía o do que sexa. Pues nada, unha aperta forte, como sempre. Moitísimas grazas se chegastes aquí ou se, non sei, se puxestes de fondo o poemario ou de, non sei. A verdade é que me dá un pouco igual o sabes, a transcendencia do que fago. Simplemente quero que quede aí. Era un deber comigo mesmo para con Lois, para con e nada, é a miña homenaxe. Sinto o calendario, pero iso, estamos a 1 de xaneiro do 22. Queiras que non, é un pouco unha declaración de intencións. Xa non estamos no 21, non estamos no 25 aniversario. Xa pasou un día, xa non estamos no 21. É que oficialmente aí non estamos, pero no 25 aniversario, pero é iso, non sei. Máis que ler un versiño ou tal, quería facer algo así. É que se dubidaba de se mercar un libro ou outro, non sei. Pois que teñades aquí unha mostriña, non sei. Facede un, por favor. Ou acercádevos, ou non sei, ou achegádevos á biblioteca. Recoméndovos infinito que o mercedes, que nada. Ademais, positivas, as edicións son super super económicas, están super coidadas por dentro, quero dicir, é impecable por dentro o texto. Non sei, era a súa vontade tamén. Plan fetiche, agardo algún día conseguir todas as edicións destes poemarios. E nada. Deixo-vos ata a seguinte. Como sempre, teño intro, pero non teño outro. Así que outro son eu, divagando, socorro. Amo-vos infinito e ata a seguinte. Seguinte vídeo. Dentro de nada, unha semaniña como moito, xa o teremos aquí. E nada, moitísimas grazas. Grazas. Vamos. Venga.